O Consello Sectorial de Pesca de Ribeira afondou no veto á pesca de fondo imposto pola Comisión Europea. O sector estuda presentar un recurso ante esta medida que está a afectar aos pescadores. Esta mañá o Salón de Plenos do Concello de Ribeira acolleu unha nova xuntanza do Consello Sectorial de Pesca Municipal. No encontro no que participaron os patróns maiores do municipio, traballadores do sector e representantes da corporación, afondouse na prohibición da pesca de fondo en 87 áreas que entrou en vigor a principios de mes. Que tamén iba a estar o director xeral da Consellería para evaluarmos un pouco e mirarmos a ver como estaba o sistema da zona das vedas das 87 zonas, non, que temos vedadas. E, o transcurso foi ben, estuvemos preguntando, cada un fixo as súas preguntas, e a máis ben era para saber, para conocer se estaba habendo problemas hoxe en día os barcos de pesca que están faenando cerca desas zonas prohibidas, non? E en verdad que sí, eu teño conocimento de dous barcos de Sedeira que si xa tiveron problemas por arrimarse moito ás zonas, aínda que si estaban ben, que non estaban mal, pero estamos vendo que os barcos están se apiñocando todo nunha zona. Xa que os pescadores contan agora con poucas zonas de traballo neste tipo de pesqueira. Tamén apuntou que os días de traballo dependen do tempo que faga e do peixe que hai para poder acceder a esas zonas. No tocante ao futuro do sector, con este veto, a pesca de fondo só lle queda unha opción. De momento temos que agarrar ao recurso que fai o goberno español, e nós ahora mesmo tamén estamos evaluando un pouco o impacto socioeconómico tamén para mirar a ver se nós agora en compás ca Consellería, pois se hai entre todos as empresas afectadas, pois presentamos recurso, facer un recurso entre todos, vamos a evaluálo máis ben, mirar a ver por onde podemos entrar, e despois, cando esteamos todos de acordo, pois presentaremos recurso ás empresas afectadas. Na reunión tratáronse outras cuestións relacionadas cos portos e coa actividade pesqueira na localidade. Ademais, amosouse unha preocupación xeral polas posibles prohibicións no acceso á illa de rúa ou á práctica da pesca deportiva.